Mil cores, un só mundo. Baixo este nome celebrouse o sábado pasado no barrio ourensá de Mariña Mansa o segundo certame deste festival intercultural, no que nenos e maiores puideron disfrutar de música, xogos e comida de múltiples países do mundo. O que pretende, sobre todo e por riba de todo, é educarnos e axudarnos a todos a vivir nun estilo de apertura, de integración, nun mundo que certamente ten mil cores e moitos máis, de diversidade, de culturas, de linguas, de razas, de expresións, pero é ante todo o mundo de todos. E témolo que aprender a compartir, temos que saber integrarnos. Se llama Mil Cores un só Mundo porque pretendemos juntar a todas las colectividades, que cada día somos más las colectividades que vamos viviendo en Orense, para perder un poco el miedo, para estar todos juntos y conocernos, ¿no? Baixo a iniciativa da parroquia San Pío X e dos grupos scouts Xérmolo e Axóuxere, este festival estivo aberto á participación de toda a xente, para que todos aprendamos a vivir nun mundo multirracial e integrador. Consiste en que cada colectividad, de acuerdo a sus posibilidades, porque todo es de forma voluntaria, nos presentan su cultura de forma gastronómica, de bailes, de canciones, incluso de juegos, para que los niños se integren de a poco mediante el juego, ¿no? O que pretendemos é que a colaboración das entidades que estarán presentes, dos diversos grupos, é ter unha oportunidade de celebrar a diversidade, pero todos unidos. E celebrar significa festa, significa xogos, significa encontro nunha tarde que queremos que sexa aberta a todos os veciños deste barrio de Mariña Mansa, a todos os ourensáns, a todos aqueles que queiran acercarse por aquí a compartir con nós os mil cores diste mundo, nun mundo que de todos, que é como un tellado, como unha casa na que nos sentimos todos acollidos. Ás 4 da tarde do sábado pasado daba comezo o festival Mil Cores un só Mundo, unha mostra cultural de diversas colectividades na que participaron colexios, asociacións, ONGs e grupos scouts. Cada grupo que asiste tiene una labor, por ejemplo los grupos scout, en este caso los grupos que hay en Orense son Axouxe y Xérmolo, se encargarán de la parte de juegos y después cada colectividad en especial va a tener una caseta para gastronomía. Vai ser unha xincana de xogos na que falamos con algunha das colectividades que van a participar no evento e collimos moitos xogos que eles nos foron explicando. Entón vai haber xogos de diferentes países. Los niños se encargan de la parte del espectáculo, entonces los niños de aquí de Orense, que son del Colegio San Pío y del Colegio Cisneros, van a hacer un show y por la noche las distintas colectividades van a demostrarnos sus danzas y su música. Vamos a hacer actividades, juegos, gastronomía y con el Colegio Cardenal Cisneros vamos a tocar la canción Cantos al Agua. E ademais das actividades multiculturais, no marco do festival deste ano celebrouse tamén outra conmemoración. Este año, en particular, el festival está dedicado a la celebración de los 150 años del nacimiento de Tagore, que fue un filósofo indio que siempre estuvo dedicado a todo el tema de unión de culturas. El defendía todas as teses de unidade no mundo entre todas as culturas, todas as relixións. Tagore estaría perfecto, encantado, sería feliz de participar nos actos do Festival Intercultural segunda edición Mil Cores, un só mundo. Como contamos también con la aportación de la Sociedad Filatélica de Orense, va a haber una estafeta postal donde se va a poder franquear ese día cartas desde el mismo festival, porque ese día sale el primer sello que hay de Tagore en España y se va a poder matasellar con el matasello que solo se va a utilizar ese día. E para rematar a festa con bo pé, o cantante e compositor brasileiro Gustavo Almeida foi o encargado de poñerlle a nota final a este encontro. De Río de Janeiro viene un cantautor que se llama Gustavo Almeida, que es fantástico, que tiene una música. muy movida, muy divertida, pero a la vez sus canciones nos dejan algo. Son canciones para moverse, pero también para escuchar, para oír, para pensar. Nun mundo cada vez máis coloreado polas expresións culturais étnicas e multirraciais, Mil Cores Un Só Mundo trata de educar a todo o mundo na aceptación do descoñecido, para crear así un mundo máis aberto e tolerante. O que pretende o festival é descubrir que cando coñeces de verdade a xente, é verdadeiramente é cando superamos os prexuicios e o rechazo que tantas veces pois provocan temores e sobre todo eses prexuicios que sempre son falsos, non cabe duda.